Levamos demasiado tempo vendo como Galiza está a desaparecer, a se converter nun puñado de cinzas que un simple sopro acabará por levar se non facemos algo para impedilo. Estamos en mans dun goberno capitalista, un goberno que pouco ou nada se preocupa pola xente. Un goberno que cada día privatiza máis e máis sectores tan necesarios como a sanidade ou a educación, para beneficios duns poucos e sempre dos mesmos. Levamos meses vendo como miles de traballadores viven co medo de non saber que pasará cando a xornada remate. Tristemente, os nosos maiores, eses que tanto traballaron, por e para todos, hoxe son os máis olvidados. O rural non desaparece, mátano. Ante a impotencia, o pasado 19 de xullo celebrouse unha primeira xuntanza de colectivos en loita, na cal estaban representantes de Covas, Coordinadora Antiprivatización da Sanidade Pública, Rebelión Aluminio, USDG, CUT. Zas en recortes en pediatría. ANOVA. Tras expoñer as nosas situacións, coincidimos en que temos problemas dispares, pero un punto en común. Todos somos víctimas dos recortes. Se ata agora fomos capaces de facer algo de ruído por separado, que non conseguiremos se nos unimos nesta loita en contra dos recortes sociais. Non buscamos un eslogan común, queremos unha solución para todos. Colectivos en loita.